mar mariñeiros que o mareano se danza, o mar mariñeiros que o peixe o noso pan. O mar mariñeiros que o mareano se danza, o mar mariñeiros que o peixe o noso pan. Este era o Praia de Pinténs, un dos barcos galegos que ían pescar o polvo a augas mauritanas. Como el, outros 17 corren o risco de seren esgazados e non atopan caladoiros nos que pescar. Despois de que o Parlamento Europeo aprobase este 8 de outubro a expulsión definitiva da flota cefalopodeira galega. Despois de 14 meses de loita, os mariñeiros pregúntanse de que lles vale pertencer á Unión Europea e por que o goberno español os deixou a súa sorte durante todo este tempo, aparecendo tan só a última hora para non ficar en evidencia. Está que o noso gobierno que non nos defenda a nós, entonces queremos despois que nos defendan os ingleses, os franceses e tal. Estánse desguazando barcos que teñen 12 anos, 14 anos, totalmente novos, pero novos. Ao tempo, outros países europeos, así como a flota andaluza, continuarán faenando nese caladoiro, o que explica o voto positivo de parte dos eurodeputados españois. Que dos eurodeputados elexidos nas listas únicas do Estado español, unha gran parte do PSOE nos deu a espalda. A gran maioría do PP votou a favor e os nacionalistas votaron a favor todos da flota galega. A comisaria comunitaria de Pesca, María Damanaki, declaraba públicamente que non se podía hipotecar o acordo por unha pequena comunidade como Galiza. Desde a Cicamar alertan das consecuencias que isto terá para comarcas pesqueiras como Morrazo. Da sociedade non temos ningunha queixa. Dos veciños e veciñas de Marín non temos e do Morrazo non temos ningunha queixa. De quen temos é de quen goberna. De que foron lentos, de que son apáticos, de que non lle preocupa a pesca. Forzáronse porque era xa unha barbaridade este acordo. E despois, que papel nos queda a nós en Europa? O sea, Europa a nós, de primeira potencia pesqueira, que somos nós? É así como a noutrora frota pesqueira meirande de Europa vai pouco a pouco esmorecendo, continuando a xenda dun mercado común que desde o ano 1986 ven arruinando os nosos sectores productivos, como fixo tamén co sector agrario e lácteo, coa conserva e co sector naval. Ten sentido seguir nesta Europa loca, na cal só nos queren como carne de cañón? Ten sentido que sigamos en Europa desta forma? Para qué? Para qué? Para ser man de obra barata? Trai un navío nas veas, eu nacín para mariñar. Quen tente porme cadeas, hame primeiro matar. Vale máis ser libre un día no confín do bravo mar que vivir toda a vida preso, escravo e acalar. Pasará